A Xunta de Galicia anuncia un novo apoio económico para as familias con fillos e fillas en infantil e primaria. Trátase dunha axuda de preto de 3 millóns de euros destinada aos comedores escolares xestionados por AMPAs, concellos e centros concertados. A medida foi presentada polo presidente Alfonso Rueda durante a sesión de control no Parlamento galego, onde explicou que o obxectivo é aliviar os gastos das familias con menos recursos. As axudas estarán moduladas segundo a renda familiar. Así, os fogares con ingresos per cápita de ata 6.000 euros ao ano recibirán 150 euros por alumno, mentres que os que conten cunha renda de entre 6.000 e 10.000 euros obterán 100 euros. Un anuncio importante, 3 millóns de euros para que os pais con fillos en ensino primario poidan ter menos gastos nos comedores que xestionan as AMPAs, os concellos e as entidades sin ánimo de lucro e os colexios concertados. Esta nova liña de axudas engádese a outras medidas xa en marcha, como a educación gratuita dende a escola infantil ata a universidade ou as deducións fiscais por material escolar. Rueda tamén destacou o incremento de máis de 90 millóns de euros nos orzamentos de 2026 para facer fronte aos pagos dos novos dependentes incorporados ao sistema. O Goberno galego asegura que os orzamentos do vindeiro ano apostan pola igualdade de oportunidades e o apoio directo ás familias, un compromiso que, di, se reflicte en medidas concretas como estas.